Ola a todos, moi boas noites. Durante a xornada de hoxe mantivenos as precipitacións e manteránse ata o comezo da semana que ven, porque tanto para mañá como para o luns agardamos a chegada dunha serie de frontes que van a deixar non só precipitación, senón tamén un aumento na intensidade do vento. Na xornada de hoxe, chegounos tamén unha fronte que podemos ver nas imaxes asociada a este centro de baixas presións localizado ao norte da nosa comunidade que non só nos deixou precipitación, senón ceos completamente cobertos en toda a Galicia. A evolución para os vindeiros días, agardamos días moi semellantes aos de hoxe, con ceos completamente anubrados e algunha que outra precipitación grazas á influencia desta borrasca que pouco a pouco se irá desprazando cara ao centro de Europa e que deixará paso ao anticiclón das Azores que deixará, polo menos para mediados da semana que ven, uns cantos días de ceos completamente despexados. Pero antes de que chegue este anticiclón, agardamos a chegada dunha serie de frontes. A primeira, mañá, a iso da tardiña, chegaráns unha fronte que deixará precipitacións comezando pola metade máis ao oeste da nosa comunidade. E para luns chegará outra nova fronte, esta vez unha fronte fría, que non só vai a deixar precipitacións e aumento da intensidade do vento, sino tamén un descenso das temperaturas. Pero comezando pola xornada de mañá, as primeiras horas do día aínda agardamos estos ceos anubrados característicos da xornada de hoxe e o vento aínda de intensidade moderada en case toda Galicia. Pero despois, pola tarde, coa chegada desta fronte, empezarán as precipitacións moi abundantes ao comezo na zona máis occidental de Galicia que se irán extendendo ao resto da comunidade tamén, cun aumento na intensidade do vento. Intensidade moderada no interior e forte de ventos que poderían acadar os 60 km por hora na costa. E debido a estos ventos, debido a intensidade destos ventos, vais activar o aviso amarelo de novo en toda a costa galega, por ondas que poderían superar os 4 metros de altura, pero tamén polo vento que vai ocasionar a chegada desta fronte sobre o mar. Para o domingo, manteremos estos ceos anubrados en unha probabilidade relativamente baixa de precipitación, pero iso sí, ceos completamente cubertos en toda Galicia, e o vento diminuindo en intensidade xa de intensidade feble, no interior e moderada en costa. E pola tarde manteremos estos ceos anubrados, pero que xa, de cara ao comezo da semana que ven, de cara ao luns, se transformarán en precipitacións de novo grazas á chegada dunha fronte fría. Para mañá sábado na provincia de Ourense agardamos nas primeiras horas do día ceos completamente cubertos, pero segundo vai chegando a tarde virán tamén as precipitacións acompañando a esta fronte que antes comentábamos. As temperaturas na cidade de Ourense acadarán os 14 graus de máxima, as mínimas estarán en torno aos 7. Para o domingo manteremos estos ceos completamente cubertos, pero cunha probabilidade baixa de precipitación e as temperaturas moi semellantes ás do día anterior, 14 graus de máxima e as mínimas en torno aos 7. Pero o luns, coa chegada desta fronte fría, volven as precipitacións e tamén comezan a descender as temperaturas, as máximas ata os 12 graus e as mínimas ata os 4. Tras as nevadas destos días, mantense aberta a estación de Manzaneda, con 13 km repartidos en 17 pistas esquiables. O espesor da neve entre os 60 e os 30 cm e neve de tipo po dura. Para os vindeiros días, para mañá, agardamos ceos anobrados e precipitación, pero xa, de cara ao domingo, agardamos só ceos completamente cubertos. Igual quedan xa un pouco lonxe aqueles días de verán onde buscábamos a sombra a toda a costa con estas temperaturas que incluso chegaron a superar os 40 graus en Ourense. En os medios de comunicación sempre nos están a falar das temperaturas, tanto o sol como a sombra, pero preséntanos como temperaturas distintas, mas a temperatura é a mesma. Isto é debido a que o aire, ben este a sombra ou ben este ao sol, a temperatura do aire é máis ou menos igual, é máis ou menos homoxénea. O que cambia é cando estamos moito máis preto dos edificios ou moito máis preto do asfalto, porque o asfalto, debido a súa cor negra, tamén se quenta e tamén aumenta a temperatura moito máis da temperatura que se atopa o aire. E o mesmo ocorre con nós, cando nos poñemos ao sol ou nos poñemos á sombra. Se nos poñemos ao sol, o noso corpo tamén absorbe este calor que lle chega ao sol e aumenta a súa temperatura, aumentando a nosa sensación térmica e dándonos a sensación de que a temperatura ao sol é moito máis elevada que a sombra. Pero os termómetros tamén lle ocorre o mesmo. Cando un termómetro está exposto durante moitas horas do día ao sol, a súa temperatura vai aumentar moito máis que a temperatura do aire ao seu alrededor e vai nos a marcar unha temperatura distinta a que se temos o termómetro á sombra. Mas isto non é completamente certo, e que o aire, como xa comentábamos, a temperatura cambia moi pouco de estar ao sol ou de estar á sombra. E xa sen tempo para máis, recordarles que se queren poden enviarnos as súas fotografías a eltiempo@laregion.net. E sen máis, aquí nos despedimos. Que teñan unha boa noite.